bueno, en primeiro lugar agradecer, non, ao colexio e aos organizadores do Proxecto Terra, Manuel e Quique, non, a invitación, non, a moderar esta mesa e a facer como unha breve introducción do que pode ser este tema, non, sobre a paisaxe construída e, bueno, e as cuestións, non, relativas a entre o rural e o urbano, non, que é iso que está entre o rural e o urbano, non. Relía estos días, non, e tamén me gustaría, bueno, recordar, non, a figura dunha persoa como Fariña Tojo, que foi un gran estudioso do rural galego, non, e que el mesmo dicía en artigos máis recentes no seu blog que é moi, digamos que era moi fácil, non, cando el fixo a tese distinguir o que era rural do que era urbano, e coa devir dos tempos, non, cada vez se convertía como en máis complexo que estaba pasando, sobre todo no rural, non, en ese rural que, como vemos, pois acompaña ao que está pasando no mundo, non? O que pasa no rural en Galicia, pois é algo, vemos a poboación urbana mundial, non? E a poboación rural, e digamos que, bueno, pois é similar ao que está pasando en Galicia, non? En Galicia ainda hai como máis equilibrio, non, entre o rural e o urbano. Según os datos do IGE, pois nos aparece que en zonas urbanas viven o 53% da poboación e en zonas rurais o 47%, non? Entón, bueno, pois tendo en conta isto, porque o que, digamos, a paisaxe construe a xente o habitar, non? A nosa forma de habitar, a nosa forma de situarnos no territorio e na paisaxe, pois son os que consiguen ver como conseguimos, non? A través deso conseguimos ver como nos situamos, non? No noso territorio. E seguindo coa xente, non? Que, digamos, é o aspecto importante tamén, non? Desta cuestión do habitar e da construcción da paisaxe, vemos que, bueno, pois temos situacións, non? Que aquí vemos algunhas imaxes, non? Sobre o tema do envellecemento en Galicia e da cantidade de vivendas vacías tamén en Galicia, non? Donde vemos pois que hai un certo eixo onde hai unha maior ocupación da vivenda e toda unha parte de Galicia onde, digamos, as dinámicas urbanas en este momento non se están producindo, non? Sino que se concentran na metade máis ou menos do territorio, non? Pero o feito do envellecemento tamén da poboación ten un impacto importante sobre o cuidado ou a productividade do noso territorio e da nosa paisaxe, non? E entón, bueno, pois isto é algo que tamén se vai a manifestar, non? Físicamente a través desa paisaxe do noso entorno, non? Estas paisaxes que habíamos, non, do abandono, do envellecemento, bueno, pois dan estos resultados, que tampouco quero ser eu aquí catastrofista, ni moito menos, pero sí que me parece importante pois resaltar os efectos na imaxe da nosa paisaxe tamén que teñen estas dinámicas. E pola contra tamén nos entornos construídos, nos entornos máis habitados, tamén se dan situacións un pouco onde aparecen elementos que aparecen, bueno, pois como illados, como desarticulados, onde aparecen un montón de elementos, non? Como poden ser a vexetación máis invasora, onde aparecen feridas, onde aparece a infraestructura como un elemento que aparte de conectar ou ademais de conectar certas cousas tamén desconecta moitas cuestións ou moitos aspectos do noso territorio, non? E da nosa paisaxe. E decían, falábamos antes de Cedric Price, non? Pois ao final é un instrumento bastante útil, non? A mí me gusta moito a súa frescura tamén a hora de abordar os temas así como de unha forma moi clara, non? Donde, bueno, pois esta imaxe, non? Tan clara que temos todos dende a parte urbanística que, bueno, pois que é a cidade, non? Pois a cidade moderna se parece máis a ese ovo batido, non? A ese ovo donde xa é difícil definir e que lo ve como unha oportunidade, non? Aquí dice a natural morte da cidade é unha causa de celebración, non? Donde, bueno, pois donde aparece esa nova conexión que non se trata da morte da cidade, sino de entender a cidade como algo moi contido, moi controlado, e digamos que a cidade se vai como desparramando por todo o territorio. E dende o punto de vista dos arquitectos, non, sempre lle prestamos casi máis atención ao que aparece construído en ese desparrame que o que aparece como o baleiro, non?
E el tamén, bueno, pois traballa moito a idea da dinámica, da conexión, do que non se ve, non? Os fluxos, non? E todas estas cuestións de, dicir, bueno, pois vamos a dar a volta ao problema, non? Non o vamos a ver como un problema, vámoslo ver dende outra óptica, non? Un pouco máis creativa, proactiva, non? E aparece este proxecto tamén moi interesante que é o Proteris Think Belt, donde, bueno, pois trata a través de novos modos de mobilidade, de comunicación, de distribuir no territorio, distribuir en esa, non tanto periferia en este lado, pero bueno, que podría funcionar, empezar a distribuir como esos elementos, equipamentos, por todo o territorio. E isto tamén me recorda que fai xa uns anos estuvo aquí Peter Hall, e el decía unha cousa moi interesante, non? Estuvo aquí invitado por Luciano, precisamente, non? Unhas xornadas. E decía que, e algo que non entendí no momento, non? Que o explicou, que era que había que distribuir, para equilibrar o territorio, había que distribuir a intelixencia no territorio, non? Había que distribuir o saber no territorio. E iso é algo, claro, moi importante, porque non é que haxa que distribuir a industria no territorio, non hai que distribuir infraestructuras no territorio, hai que distribuir algo máis intangible que todo eso no territorio. E iso é algo que me gustaría, digamos, utilizar, non? Como algo positivo para entender as opcións que hai tamén para mellorar as nosas periferias, non? Os nosos entornos urbanos, non? máis construídos. E outro aspecto fundamental que creo que tamén vai a falar despois Cidalia, non? É o tema da auga. O ciclo da auga é algo fundamental que non podemos obviar, sobre todo na conexión entre o que é o urbano e o rural, que moitas veces o urbano sirviu para taponar, non? Todas estas estructuras que en un rural anterior estaban moi claras, agora xa as vamos tendo cada vez máis complexas, non? Pero, sobre todo, entender que estamos traballando con circuitos cerrados. A auga é un ciclo pechado no mundo, na Terra, vamos. E entender eso é algo importante, porque cada vez que intervimos con un proxecto, con un desvío, con unha cuneta, estamos transformando o ciclo da auga. E entonces, dende o máis pequeno ao máis grande, necesitamos reencontrarnos con ese equilibrio. E na construcción da nosa paisaxe, a manipulación da auga é algo fundamental, non? Que temos en todo o noso territorio, non? E en esa nova forma de colocarse, non? E nova forma de posicionarse, sempre pensamos que podíamos dominar a auga. Isto é unha imaxe de Alemania, pero podía ser de calquera, de Valencia ou de outros sitios. Non é retocada por internet, é real. Do ano 21, me parece que foi, cando se desbordou das inundacións do Rin. E claro, isto é urbano ou é rural? Isto se parece máis a un urbano pola forma de posicionarse, pola forma de conectarse coa infraestructura, que o rural. Entón, o rural sabía como colocarse tamén no territorio, como construir a paisaxe, porque a nosa paisaxe está absolutamente construída, pero cando nos insertamos dende unha óptica urbana, na que dende o urbano parece que podemos controlar os elementos, con esa, pois, cando nos desparramamos en ese territorio, pois non controlamos tantos elementos, e é importante traballar con esa idea do ciclo e con esa idea de entender en donde estamos. E en ese donde estamos, pois vemos aquí, por exemplo, todo o que aparece en vermello é eucalipto, por exemplo. Estamos tamén, ademais de entornos onde temos unha estructura de auga moi potente, entornos onde temos unha imaxe, unha construcción da paisaxe a través da inserción de cultivos moi específicos, pois que tamén que van a dominar moito, que dominan moito a nosa paisaxe desta entre o rural e o urbano, porque están tocando todo. E outro aspecto fundamental é a nosa forma de construir e de incorporar ou de insertar novas estructuras ou o crecemento das nosas cidades. Este é un fragmento entre o porto exterior da Coruña e a universidade. Este é o porto exterior da Coruña e a universidade en un territorio que era un territorio eminentemente agrario. Aquí vemos a inserción de Alfonso Molina como gran infraestructura. Pois
bueno, pois como nos últimos 60 anos pois temos feito moita intervención aquí en este territorio, e ter intervencións que se teñen feito a través de pequenas pezas sin pensar en que pasa nin co cheo nin co baleiro, que é tamén o importante, e sobre todo plantexando unha fragmentación moi importante do territorio, que fai despois que isto, bueno, tampouco é para traerlo así como, pois que, claro, incorporamos cuestións do rural ao urbano, non é que lles guste ir, pero é que non lles queda outra opción. Si na anterior, aquí vemos, como isto está, digamos, todo cheo de infraestructuras, si están aquí e teñen que ir a algún sitio, pois irán para onde poden. Polo parking, claro, van por onde poden, Entón, son cuestións que maiores de ser anecdóticas son cuestións que están pasando e que porque nós temos feito cousas que xeneran estes conflictos, non aparecen porque de repente cambiou a forma de pensar dos xabaríns, máis ben é nosa culpa, Entón, en estas, bueno, pois en todo este debir, os problemas son xenerais e os problemas son tamén, bueno, pois que estamos en un momento no que pois aparece tamén a lei de renaturalización europea, aparece a importancia e a necesidade tamén, bueno, pois España e Galicia tamén, segundo o Convenio Europeo da Paisaxe, onde cada vez é máis importante prestar atención a incorporar dinámicas que non establezcan un límite tan claro entre o urbano e o rural, sino que vayan incorporando elementos moito máis permeables e que fagan que, bueno, pois, haxa que establecer estes procesos dentro do urbano, sobre todo uns procesos de desurbanización que veñen dados tamén por todas as cuestións de cambio climático, de incremento de temperaturas. E non me vou a enrollar con isto porque é algo que xa está moi dito tamén, pero donde, bueno, pois, e en algo que estamos traballando moito tamén Cidalia, con Cidalia dende a Universidade da Coruña e a Universidade do Miño, estamos traballando moito na implementación das infraestructuras verdes a escala local, a escala das administracións locais. Estamos desenvolvendo co Instituto de Estudos do Territorio unhas guías a través dun proxecto Interreg para establecer como pode ser a aproximación. Agora se aprobou a estrategia galega e necesitamos dotar tamén de ferramentas os concellos e os arquitectos, arquitectas e cidadáns para entender que é isto da infraestructura verde, donde se trata como de intentar volver a reconectar, que non é nada novo, é algo que xa estaba inventado, pero, e que a mí non me gusta moito o nombre de infraestructura verde, a verdad, pero que axuda un pouco a reconectar todo o territorio a través da importancia entre o verde, a auga, incorporar cuestións de biodiversidade máis claras. E, bueno, pois volvendo á auga, traballar coa idea de cidades esponxa, cidades ou espazos que absorban a auga e non que a deriven con tanta velocidade como estamos facendo agora. E, bueno, xa para ir explicando sobre todo a importancia de entender o papel estructurante que poden facer as redes de infraestructura verde, traballando na construcción desta parte tan influída polo urbano, pola infraestructura, pola construcción, en reestructurar o noso territorio. Un territorio que se construe, pois moitas veces nos límites, que estamos tamén traballando agora co tema do límite, pero que nos fala tamén de como se van ocupando eses límites e esas zonas máis alonxadas do urbano, en territorios inicialmente rurais, pero que se colocan en situacións moitas veces complexas. Isto é unha urbanización en Ames, pero en contacto, vemos que a urbanización está aquí en contacto co Concello de Santiago, pero é unha zona de monte, donde é importante en estas novas paisaxes construídas incorporar máis identidades, saber ben como colocarse, empezar a incorporar estrategias que den tamén seguridade e
e que creen lugar, non? Que creen espazos tamén seguros para a poboación e que non é unha cuestión de construir vivenda, é unha cuestión de construir territorio, non? Máis complexa. E isto falábamos con Cidalia, non? Que isto, claro, cada vez máis o rural quere ser máis urbano e o urbano pois trata de incorporar estrategias no rural, no? Do rural. Isto, cando, bueno, fixen fai uns anos xa o corredor verde de Bonaval a Almáciga, o Parque de Almáciga, isto é unha zona pois bastante urbana dentro do Concello de Compostela, bueno, da cidade de Santiago, e aí me encontrei unha señora que levaba 40 anos plantando patacas en esta parcela de aquí, non? Que vemos aquí. Claro, levaba 40 anos, entón, esta señora que todas as rúas de por aí que se chaman Rúa Touro, Rúa non sei que xente que ven do rural e se asenta no urbano, pero siguen mantendo actividade, non? Propia do rural, levaba 40 anos plantando aquí patacas e seguimos facendo hortas para que, bueno, pois aí se poidan seguir plantando, non? E se poidan seguir incorporando estas actividades, non? Creo que o urbano debe construir máis relacionado co rural e o rural máis relacionado co urbano, non? Donde tamén temos que aprender a valorar os pequenos espacios cotiás e sencillos que nos poidan, donde poidamos encontrar beleza, aínda que a priori podamos ver algo como un pouco desordenado, non? Porque onde están as cuestións máis relacionadas coa beleza, non? É algo que tamén é importante incorporar, non? E valorar. Estos son unhas hortas que están en un momento de inverno, non? E despois, dende o punto de vista dos arquitectos, non? Que representamos e como representamos, non? Se lle damos máis importancia ao que está construído do baleiro e ao que está construído da paisaxe e menos o edificado, empezamos a ver outras cousas. E isto non sei se ve ben, é un plano de 1908 de Santiago, da zona de Belvís. De Cánovas la Cruz. De Cánovas la Cruz. De Cánovas la Cruz, donde aparece o edificado como algo non moi relevante, pero que non está edificado e as estructuras da auga perfectamente expresadas, representadas e entendidas, que é o complicado ahora mismo, porque todo isto está ahora mismo medio tapado, modificado, non? E entón, cando un quere ler isto na paisaxe actual, pois ten costa, non? E entendendo, pois, sempre a conectividade de todos estes elementos da auga como, bueno, pois, entender que isto vai cara ao río Sar, o río Sar ven cara á ría, e a ría, digamos, o río Sar desemboca aquí, tamén, bueno, pois hai certas partes da bacía que van cara a Ulla, non? Donde, bueno, pois vemos que ao final o que se fai en un punto do territorio ten impacto, non? E temos que contar con territorios moito máis amplios e a súa relación entre todos eles, non? E, bueno, creo que máis ou menos como para abrir, eu creo que estaría moi ben agora, non sei se sigues, penso que sigue Alfonso, en esta movimento, non? Sobre o territorio, fago esta pequena introducción, verdad? E Alfonso, pois, continuará agora dando como unha visión máis próxima, non?